presentamos esta nueva campaña. Ven a Rías Baixas, ven a Pontevedra Provincia, ven. Enmarcada en Sigue o teu instinto. Nagla Sami é o rostro, é a voz, é a embaixadora desta nova campaña. Invitamos a todo o mundo a visitarnos e descubrir a nosa maravillosa natureza na costa e no interior da provincia de Pontevedra. Quero centrar a campaña, non? Porque para que entendela hai que entender todo o que estamos facendo dende que apareceu a COVID-19. Recordarán vostedes que tivemos que cambiar todo e tamén a nosa acción turística, adaptando a un novo escenario. Animo a todas as visitantes e visitantes a que reserven nos nosos hotéis. O noso sector ten feito un enorme esforzo para que se cumpran todas as medidas de seguridade. Nos non diríamos contundentemente ben se non souberamos que a xente pode vir porque a situación aquí é segura. Moitas gracias a todas e a todos. De nove.